miña infancia eu recordo tanto. Xogábamos a moitas cousas, había máis unión entre, bueno, entre todo. Non pensabas en un egoísmo de ter xoguetes, ni cousa ninguna. Os xoguetes xa non existían, porque de que existiran, os teus pais podían comprar. Eu empecé de neno a arar coas terras cos veciños, co meu pai, co arado romano. E agora están arando tractores grandes que xa son casi ordenadores. Calquera non pode vivir no rural. Iso ten que estar feito desa madeira, e se nunca o viviche, pois é máis complicado adaptarse. Sin embargo, é difícil. Pois, para quen sempre se criou, non é difícil. Tens que nacer aquí no rural, ten que gustarse os animales. Aquí traballas 24 horas. Non é traballar 8 horas e abandonar o posto de traballo, ten que gustarche. Tamén podes escaparte cando podes, non tes un jefe que te controle, pero 24 horas tens que estar atento aos animales. Os animales requeren moita atención. Non hai oportunidades para a xente, quen queira estar no rural xa sabe que ten, que é vivir ou do gando ou da agricultura e pouco máis. É moi difícil empezar de cero no rural se non tes nada. Pero despois tamén traballo non hai, nas aldeas e é o que hai. Traballo hai, pero a xente non quere traballar na terra. Pois, a ver, aquí na zona da Golada o minifundismo foi o principal problema. As parcelarias, aquí levamos un proceso de 20 anos que a parcelaria está paralizado. Aquí se non hai fincas grandes, a xente non pode producir leite e carne. Agora cada vez unha explotación, antes vivías con 5 vacas e daba para vivir. Agora menos de 50 vacas non podes vivir do ganado, tens que buscar outras alternativas de traballo para poder vivir e aguantar a familia. Aquí están medidas as fincas, están localizados os propietarios e está o proceso paralizado. A burocracia da administración, aquí é increíble que agora calquera rapaz novo con un programa que hai nos ordenadores con SISPA ou un satélite fai unha agrupación de fincas en 5 minutos. Que vai pasar? Que as políticas que estamos vendo cerrase o rural. Se queren industrializar unha celulosa aquí no centro de Galicia, na Ulloa, va a acabar co leite, que a chuvia ácida vai acabar co pasto, cos eucaliptos, que a chuvia ácida mata os eucaliptos tamén. Isto vai ser un desierto non verde. Cambiamos que non avanzamos nada. Me refiero, as estradas están deficientes, as casas non avanzaron nada, quedan sin xente, non avanzamos nada. Incluso ahora mesmo as administracións poñeno moi difícil con respecto ao papeleo que teñas que facer para herdar unha vivenda. Tamén son dificultades por parte da administración. Aquí non temos unha fábrica de leite, son todas, máis ben casi todas de fora, non hai un grupo lácteo galego. Outro día tivemos unha reunión cos sindicatos e 400 explotacións de leite pecharon no último ano. Agora estábamos cobrando leite a 0,55 céntimos e novos contratos de leite veñen a 0,45. E os costes están disparados todos. Si quedarme aquí, pero, de verdad. Que vas facer? Facer a casa aquí, que vas facer? Onde vas ir? Eu decido quedar porque son moi cabezón, gustame o rural e de feito eu teño iniciativas propias para mellorar un pouco, xa non mellorar, senón frenar a despoblación no rural. Home, nací no rural, creíme no rural, estudiei fora en Coruña, en Lalín, tiñamos unha explotación desde os abuelos de vacas de leite, de carne, e seguín ca tradición familiar. Acordo-me que do Bravo aquí viñan moitísimos chavales, destos que viñan de Bilbao, Barcelona, por aí. Agora xa non era unha maravilla, agora xa non vai nadie. Si que me recordo. Era unha pasada a xente que viña aquí de vacacións. Agora non vai case nadie. Eu vexo que nesta aldea temos, os datos que lle vou dar son os seguintes. Unha población de 31 a 32 personas vivindo ahora mesmo na aldea
cando hai igual 20 anos, xa só 20 anos habería 50, é dicir, un descenso de población dun 20-30%. Da minha infancia, eu recordo aquí nesta casa, e aquí na aldea, había 60 personas. Estou falando de antes dos 80. Despois dos 80 empezou a emigración, empezou a abandonarse Baíña, empezaron a emigración ás cidades, a Bilbao, Suiza, a Barcelona, Madrid, e a despoblación quedamos aquí 4 veciños. Agora estamos 4 novos e todos xente maior de 80 anos para arriba. Que cando fallezcan estos, o pobo de Baíña vai quedar abandonado. Non hai xente para poder nacer xente. Que antes quedaba, por exemplo, que quedaba un fillo na casa, se o fillo casaba, se tiña fillos, e daí madraba tal, e agora non queda nadie. É o mesmo, porque a pescadilla que se morde a cola, porque a xente vaise fora, cría fora nas cidades ou nas contornas das cidades, na periferia, e sin embargo aquí quedan os vellos de sempre que non... bueno, os vellos de sempre quedan aquí e teñen que mandar para residencias e ao final non quedan aquí nin novos nin vellos. Os novos porque se marchan a outras oportunidades de traballo e os vellos porque os mandan para residencias, ao final aquí non queda nada. É triste. Por onde xente nova é nunha aldea triste, é aburrido. É alegre, os chavales se alegran moito, hombre. Sí.